Aínda que non o pareza, o outono está cada vez máis preto e con el o festival máis agardado fora do verán, o Castañazo Rock, que nos pasados días pechaba un cartel variado que se estende desta volta a 2 xornadas e que se atopa nestes días en plena promoción por case todas as citas festivaleiras da comunidade. Temos un cartel de 12 grupos que estamos xa empezando, pero bueno, como xa anunciáramos, vai ser 2 días. Nada, quedan 3 meses, estamos xa pois promocionando por toda Galicia, por todos os festivais, aproveitando ahora a época de maiores festivais, porque, bueno, claro, o Castañazo queda aí un pouco descolgado dentro do que é a época dos festivais, que, pois, de feito, é un dos hándicaps importantes. Nada, pois, a verdade, estamos moi contentos co cartel que nos quedou, a verdade, moi contentos. Se non lo dicen ao acabar a pasada edición, a verdade que non o creíamos que podíamos xuntar este cartel, e tendo en conta de como é o Castañazo, que é un festival que realmente está competindo a nivel de público cos principais festivais de Galicia, que non ten os mesmos recursos, empezando por a escaso apoio institucional, neste caso. La foto del Papa dentro de la bandera nacional. Este amuleto ha de funcionar. Lo que me da yo. No me arrepiento de nada, todo lo que hice fue vivir sin pensar desde el mañana, intentando conseguir todo aquello que un día soñaba. Nunca me voy a rendir, no me voy a arrepentir. Empezamos por os platos fortes, digamos, que son Río Propaganda, Green Valley, Gatillazo e Zoo. Esos 4 grupos podemos decir que son os platos fortes, que son grupos que os vemos, aparte, como cabezas de cartel en todos os festivais do Estado español. Despois, pois, temos grupos que, bueno, como por exemplo Mafalda, que digamos que foi unha revelación deste ano, que estuvo tamén en todos os festivais, Sons of Aguirre, un grupo de rap, un pouco que se escapa dentro do que é o estilo propio de grupos que solemos traer. El último que cierre, que, bueno, que todo o mundo coñecerá esta banda, unha banda histórica de punk, que precisamente este ano están celebrando o 30 aniversario, creo que é o único concerto que fan en Galicia este ano. Despois completaremos, como sempre, pois, con bandas galegas, dentro das bandas galegas, pois, a verdade, as mellores bandas, como Terbutalina, coñecido xa por todos, unha das bandas máis internacionais galegas, como Choto Coeu, que normalmente fai xira por toda Europa, xa tocou en 14 países diferentes, Scarnivals, que é unha banda emerxente que fai ska, folk, Arritmia, que é unha banda de Lugo, e despois temos unha banda local que, aparte, é un concerto moi especial porque sacan disco e o presentarán no Castañazo, que é Rastreros, que é un pouco esa, digamos, a seña de identidade do festival, porque realmente son os fundadores do festival.